25 minutos. Xa está connosco nos estudios de Onda Cero Radio, portavoz municipal do Partido Popular no Concello de Santiago, don Borja Verea. Moi bons días. Un placer estar aquí. Moitísimas gracias. Como está vostede? Moi ben. Bueno, acabamos de falar con Esther, presidenta da Comunidade de Propietarios da rúa, dun edificio, da rúa Fernando III Santo. Xusto está no seu baixo o PAF Estilo. O pasado venres houve unha operación policial entre o PAF Estilo máis outro PAF, o TNT, que está na rúa Santiago de Chile, sen persoas identificadas. Se atoparon armas brancas en algúns das persoas identificadas. Daqui un forte aperta ao Corpo Nacional de Policía Local de Santiago porque sempre están velando pola seguridade dos composteláns. Tamén se incautaron sustancias estupefacientes, 2 persoas en situación irregular. En fin, Esther nos dicía que a situación que se está vivindo na rúa Fernando III Santo máis me parece unha zona de guerra, peleas na rúa, unha situación moi kafkiana, nos dixo. En fin, se reclama por parte de veciños do ensanche de Santiago, especialmente desta rúa Fernando III Santo, a ver se pode devolver a tranquilidade, o sosiego a esta rúa, neste caso Fernando III Santo. Como ve a situación no ensanche? Primeiro, e o máis importante, é recoñecer que hai un problema, algo que non está facendo o goberno de Santiago. Se non recoñeces que hai un problema, pois non vas a poñer solucións para arranxalo. É que as cousas están cambiando. Levan anos cambiando, estáse acelerando ese cambio, non precisamente para mellor. Que se atopen armas brancas, pois non era normal nesta cidade. Que haxa apuñalamentos como outro día o sábado, sí. O sábado na Alameda, eso non era normal nesta cidade. Claro que había ocio nocturno, claro que había ruido, claro que podía haber altercados, algunha pelea, pero non estamos falando desto, estamos falando de outra cousa. As cousas están cambiando para peor. E claro que hai que poñer remedios e hai que poñer, sobre todo, contundencia. Pero que contundencia van a poñer aqueles que non recoñecen que hai un problema? E todas estas intervencións, toda esta presión está vindo por parte dos veciños. Cando quen tiña que estar liderando isto era a alcaldesa, eran os concelleiros, é o goberno desta cidade. Pero aquí vemos que unha asociación, a Asociación Raigame, que son os veciños, os presidentes das comunidades, que se están, autoxestionando para poñer isto na xenda e para que actúen os poderes públicos. Isto é que non pode ser. O goberno, a alcaldesa, BNG, Compostela Aberta, tiñan que estar liderando un problema que se está extendendo por toda a cidade. E mentres sigan negando isto, pois non van a poñer solucións para remedialo. Todo isto no trasfondo precisamente do pleno celebrado a pasada semana, no cal se deu luz verde coa abstención, neste caso do Partido Popular, ao pago de máis de 2.100.000 euros en concepto de horas extras e festivos a bombeiros e policías locais de Santiago, non? Consecuencia dunha neglixencia, dunha gravísima neglixencia por parte da alcaldesa, por parte de Goretti San Martín, que está a facer moito dano a Santiago. Ter o parque de bombeiros inoperativo durante varias xornadas é a primeira vez que pasa, tristemente, na historia de Santiago. E ten unha culpable, e ten uns únicos culpables, que son eles, por levar meses e meses e meses en pagar as nóminas de bombeiros e de policías. E esa neglixencia, esa irresponsabilidade chegou a tal punto que se nós non nos chegamos a abster, perden a votación. Nin tan siquiera teñan os apoios suficientes o venres. Tivemos que irnos ao rescate dun goberno completamente superado. Porque por coherencia, Ramón, e remato, por coherencia, tiñamos que ter votado en contra, porque era un expediente completamente ilegal. Pero xa expliquei que puxemos por diante o respeto e a total admiración aos bombeiros e a policía local, puxemos isto por diante da nosa propia coherencia. E fixémolo por eles, non por esta alcaldesa e non por este goberno de BNG e Compostela Aberta, que non merecen nada. Simplemente quería apuntar que foi ata, se pagou as horas extras e os festivos ata o pasado mes de maio. Agora que vai pasar a continuación? Pois dependerá dos que están ao fronte
deste goberno. Queda de maio a novembro, pois son capaces de ternos co mesmo problema dentro de 6 meses no vindeiro maio e de ter outra vez un ano de retraso. Pero o problema do retraso das nóminas estaba agravado porque había unhas demandas que estaban aí dende hai meses e non fixeron absolutamente nada. Empezaron a negociar agora cando se atoparon cun parque de bombeiros inoperativo, poñendo en risco a vida de santiagueses e de santiaguesas. Non é unha broma ter o parque de bombeiros de Santiago inoperativo, porque 5 minutos de retraso entre que veñen os de Brión ou os de Boiro ou os de Ordes, 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos, salvan vidas. Que tería pasado ese sábado no incendio de Pontepedriña se ese incendio ocorrese nun edificio de 8 plantas na terceira ou na segunda ou na cuarta co efecto chiminea para hacia arriba? Estaríamos falando dunha catástrofe. Por lo tanto, é unha irresponsabilidade e unha neglixencia de tal nivel que non ten antecedente nesta cidade que eu, aínda sabendo que non se van a marchar, por respeto aos cidadáns, por coherencia e por transparencia, volvo a repetir que a decadencia que ten levado esta señora a alcaldesa Goretti San Martín á cidade só ten unha saída a día de hoxe, que se marche. E abrín unha porta, Ramón, abrín unha porta. Mire, se non queren deixar o goberno, pois que marche a alcaldesa e que busquen a outro dos que teñan aí, a ver se o fai polo menos un pouco mellor, se ten os apoios do seu tripartito, de PSOE, Compostela Aberta e BNG. Pero esta señora, a alcaldesa, Goretti San Martín, xa non dá para máis. Non hai un departamento que non esteña en situación de colapso. E o que pasou estas semanas co parque de bombeiros inoperativo poñendo en risco a vida dos santiagueses non dá para máis. Por certo, que vemos día sí día tamén como van caendo desgraciadamente os autobuses, como se van neste caso os autobuses de Santiago non están nun estado de saúde como deberían a estas alturas, que habería sí e habería tamén. En fin, hai moitos veciños de Santiago que ata cando vai seguir esta situación? O problema dos autobuses viña atrás, comezou con Compostela Aberta, seguiu co Partido Socialista e acelerouse, que iso que nos criticamos foi a peor con este goberno. Temos os peores autobuses de España, arrastrándose pola cidade. Cando van a poñer unha solución? Eu xa digo, antes das vindeiras eleccións de 2027 non vai haber autobuses novos na cidade. Por tanto, outros 4 anos completamente perdidos. Intentarán encher as portadas dos periódicos dicindo que licitan, que desbloquean, que aquelo, que non sei que. Non vai haber autobuses novos, nin novas frecuencias antes das eleccións de 2027. Un novo fracaso estrepitoso deste tripartito Compostela Aberta, Partido Socialista, BNG, que, pues que levan gobernando a cidade camiño dos últimos 12 anos, e que, como dicíamos antes, sexa cal sexa o departamento do Concello que escollamos, todos sufriron un grave deterioro nestes 2 anos de goberno de Goretti San Martín. Da igual o departamento que escollamos. Todos sufriron un acelerado deterioro. Isto non dá para máis. Se fora responsable, se tivera cariño por esta cidade, marcharía. E abra outra nova porta. Pois que marche, que lle dé outra oportunidade a outro de BNG ou de Compostela Aberta. Estou convencido que o faría algo mellor. Porque o fracaso demostrado por esta señora, por a alcaldesa Goretti San Martín, non ten antecedente nesta cidade. Xa para concluir, señor Berea, como é vostede o tema das atraccións da Alameda? Verá que nas próximas festas da Ascensión xa teremos ese cambio de ubicación da Carballera Santa Susana ao Paso da Ferradura ou non? Non sei como ve vostede este plan director da Alameda. O que terán que explicar exactamente que o que queren facer, porque estamos no de sempre, lanzan globos sonda e a xente perdida, non? Que queren facer? Cambiar unha atracción, cambialas todas, utilizar tamén o campus, utilizar Rei Xoán Carlos, que queren facer exactamente? Pois fa un anuncio de que hai un novo plan, pero poucas decisións. A pregunta que fago é que queren facer coas nosas festas? Que expliquen que queren facer coas nosas festas, porque mandan un globo sonda
E claro, os veciños, pois, uns preocupados, outros que apostan máis pola tradición, outros que queren convirten isto pois, nun sinsentido. Hai un goberno ao fronte que diga que quere facer coas festas. Levamos é o terceiro ano que mandan a mesma mensaxe cando remata antes das festas de Nadal. Queremos cambiar as atraccións da Alameda. E aos 2 meses ten que salir a alcaldesa dicindo non era verdade, era todo... Xa está ben, non? Xa está ben. Non son cousas menores, As festas dunha cidade, as tradicións dunha cidade non son cousas menores, porque aí hai moitos recordos colectivos, aí hai moitas experiencias de moitas familias e de moitas xeracións de santiagueses e de santiaguesas, e hai que ter respeto tamén por estas cuestións. Se queren facer un cambio, que o expliquen e que sexan claros. Pero lanzar un globo sonda e aquí ir todos detrás, nós non imos entrar nese xogo. Pois don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular, moitísimas gracias por uns máis compartir connosco estes minutos de radio analizando a actualidade de Santiago en directo. Un placer estar aquí. Moi amable. 1:36.